Asistir a un acto en representación do señor reitor da Universidade de Santiago de Compostela non sempre resulta fácil pola responsabilidade que conleva representar a institución e, sobre todo, por ocupar un lugar que fora pensado para que ocupase a máxima autoridade dentro do organigrama do goberno universitario. Non é ese o caso de hoxe. Non quero dicir que non asuma aquí a mesma responsabilidade que noutros actos delegados, ou que non cargue sobre as miñas costas o peso da sustitución de quen é moi difícil de sustituir, senón porque é un auténtico prazer para min e unha honra tamén poder participar neste acto de merecidísima homenaxe a unha figura das que máis destacan dentro da cultura musical do noso país. Coñecín personalmente o Padre Calo fai só uns cantos meses, pero a admiración por Padre Calo sinto xa desde hai moitos anos, porque xa hai moitos anos que tuve que ler algún dos seus traballos. E digo que tuve que ler porque, iniciándome no mundo académico, tuve que facerlle fronte a unha tese que exixía lecturas sobre música e sobre determinados períodos da historia da música, a música medieval en particular e a galega medieval en concreto. Así que o Padre Calo convertiuse para min nun referente cada vez que necesitei facer algunha consulta para a miña investigación, que, andando o tempo, acabou incluindo temas relacionados co Codex Calistino. De modo que xa poden facerse unha idea de por que é para min un privilexio estar hoxe aquí en tan grata compañía e como ocasión dun acto que comparto desde a admiración por o sabio, o respecto por o investigador e o afecto que sempre preside estas xuntanzas. Non me